Compañeiras e compañeiros, onte comezou unha nova legislatura. O Bloque Nacionalista Galego non espera nada do goberno Feijó. Bueno, nada positivo, son máis do mesmo. Feijó aplicará na Galiza a política de Rajoy, seguirá coa cantinela da austeridade, austeridade para as clases populares, por suposto, se negará a exercer as propias competencias, a exercer como presidente de Galiza, menos aínda intentará alongalas, afondará na política de reespañolización de Galiza, esa que xa agora o ministro Ver define con claridade, e seguirá a mirar para outro lado na mentras Galiza perde tecido económico e emprego a chorro, dende desguaces dos barcos que estaban a Mauritania, prezos do leite ruinosos, alfajeme, etc., etc. Unha política que combatirá decididamente o Bloque Nacionalista Galego e a que formularemos alternativas, porque para o BNG Galiza non é un país pobre, é un país empobrecido pola aplicación de políticas contrarias aos nosos intereses. E sin dúbida, nese combate, o Grupo Parlamentar do BNG ha de contribuir notablemente a esta tarefa. Compañeiras e compañeiros, o BNG está inmerso nun proceso de debate, mas non como parentes en actividade ou ensimismado en si mesmo, polo tanto tamén actuando políticamente ao tempo. Debate que iniciamos nas asambleas comarcais cun alto grado de participación e madurez, un debate cuxo fin é reorientar o BNG, recuperar confianza social no proxecto nacionalista. Un debate que imos a proseguir e para ese fin este Consello Nacional tracexará hoxe a folla de ruta para o inmediato futuro.